Espero que nun futuro a relación coa xente. Polo de agora sería a oportunidade de levarlle esos libros a casa, pero me falta eso, ese contacto coa xente, no? Que penso que a min é o que máis me gusta. Inda que por ahora non o teño porque temos moi pouquiña resposta. Agora imos ao centro de día de Soutomaiores e facemos ali a entrega e recollida dos exemplares que lle deixamos o outro día. Falamos un momentiño con Nuria, que é educadora social, pois eso, a ver se precisan algo máis ou o que che decía, comentar dos libros que levamos e das actividades que fan con eles. Sí, aquí se lle deixan cada 15 días polo tema de que che falábamos de que aquí os empregan para facer actividades, entón lle interesa máis ter material distinto, no? Cando é para a lectura, como un caso que temos dun particular, aí sí que se deixan os 21 días de préstamo, que son os mesmos que na propia biblioteca. O sea, che digo, a nivel persoal, encántame a novela negra, e a persoa que lle estamos levando os libros a casa tamén é un gran consumidor. Entón, o primeiro día que levei un libro, sí que quedamos falando, e xa gañei un amigo, porque estábamos de acordo nunha trama. É moi chulo así a relación, por iso te dicía que cando isto chegue a triunfar, sei que vai ser un proxecto de moita axuda tamén para a xente, para darlle oportunidade de falar, non? Ao estar destinado a xente maior, a veces lles falta ese alguén que escoite, pois lín este libro non me gustou nada, ou ao revés, estivo fenomenal e non adiviñei quen era o asesiño hasta o final, non? Que non sexa simplemente o trato frío de collo e deixo, non? Entón, por eso confío neste proxecto e espero que nun futuro teñamos moita máis resposta. Sí, a mocidade que agora mesmo está máis polo tecnolóxico que pola imprenta. Entón, bueno, como te dicía Patri, é un sector que logo volve, pero sí que hai unha franxa de idade que a perdemos. Nos fixemos a semana pasada unha actividade con motivo da Semana do Medio Ambiente, na que tiñamos a franxa de rapazada de 12 a 14 anos e non tivemos a ninguén anotado nesa idade. Para os peques sí que tivemos. Son actividades que nos facemos de cara a todos os públicos, pero coa idea de promocionar Bibliofogar. Fixemos cando foi os 100 anos da morte de Emilia Pardo Bazán, un xogo no que se aprendía a historia da súa vida, e a semana pasada, xa che digo, con motivo da Semana do Medio Ambiente, fixemos un obradoiro marítimo cun contacontos e un obradoiro de escritura creativa. E a finais desta semana, o venres, temos unha actividade que se chama Lendas na Peneda, que é para público adulto, que se vai a levar a cabo nos arredores da Ermida da Peneda, cunha contada de Celso Fernández San Martín, e logo cunha actuación dun grupo de música aquivoso que non me sei o nome. Sinto. Eso temos aí arriba.